O alumnado en sexto de Educación Primaria do CEIP San Clemente de Cesar quixemos rendirlle unha homenaxe a unha representación de mulleres galegas, pioneiras no seu eido, porque grazas ás nosas devanceiras temos os dereitos hoxe en día que serían impensables sen a súa loita decidida no momento da historia en que lles tocou vivir. Cada un e cada unha de nós, a partir dunha escolma realizada nestes libros, Pioneiras 1 e Pioneiras 2, seleccionamos unha figura femenina que chamou a nosa atención por diferentes motivos. A continuación, explicámosvos a razón da nosa escolla. Eu elixín a Antonina Sanxurxo xa que foi a primeira xogadora de hóckey sobre herba. Os deportes non teñen xénero. Eu elixín a Elisa Patiño porque foi a primeira aviadora galega e cando unha muller abre as súas ás supera os seus límites. Eu elixín a Rita Fernández Queimadelos porque foi a primeira arquitecta galega e demostrou que unha muller pode construir os seus sonhos. Eu escollín a Ángela Ruiz Robles porque foi a inventora da enciclopedia mecánica e demostrou que todas as mulleres poden ser as inventoras dun mundo mellor. Eu escollín a Concepción Pérez Iglesias porque foi a primeira alcaldesa galega e demostrou que unha muller pode dirixir unha cidade. Eu elixín a Irene González porque grazas a que ela loitaba polos dereitos da muller, agora nós podemos facer algo que antes era impensable, xogar ao fútbol. Eu escollín a María Barbeito porque foi a primeira maestra galega en levar a nosa lingua ás aulas. Eu escollín a Aurea Rodríguez, que foi a primeira gaiteira galega. Eu elixín a María Luz Morales porque foi a primeira directora galega dun xornal. Eu escollín a Isabel Zendal, que foi a primeira muller galega en misión internacional, que demostrou que os soños dunha muller non teñen fronteiras. Eu elixín a Sofía Casanova porque foi a primeira correspondente de guerra galega. Eu escollín a María Cardarelli, que foi a primeira muller fotógrafa galega e tamén coñecida por ser a fotógrafa da nosa escritora Rosalía de Castro. Eu elixen a Antonia Ferrín porque foi a primeira muller galega astrónoma e iso demostra que todas as mulleres podemos estudar as estrelas. Eu escollín a Mercedes Mariño porque foi a primeira actriz galega en actuar en América e demostrou que as mulleres tamén poden ser actrices internacionales. Eu elixín a Marcela e Elisa porque elas loitaron polo amor. O amor non ten xénero e unha boda ten que ser entre dúas persoas que se queren. O
noso agradecemento máis sincero ás mulleres que nos antecederon polo seu labor na defensa da igualdade de dereitos entre homes e mulleres. Honremos a súa memoria e o seu legado, facendo valer os nosos dereitos. Hoxe, 8 de marzo de 2022, e sempre.